A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Vehículos desprazarase a vindeira semana chantada para realizar as inspeccións a vehículos lixeiros e agrícolas. Como sempre, instalaránse no mercado gandeiro da vila, aonde chegarán o martes 27 e se manterán ata o día 16 de abril. Atenderán os días laborables de 9 da mañá a 1 media da tarde e de 3 e media a 6, excepto o último día no que o horario será só de mañá. Os interesados en pasar a inspección esta unidade móvil poden solicitar a cita previa no teléfono 881-920-976.